Boas noites. Un garda civil natural de Ferrol matou a tiros a súa exparella, tamén a xente no cuartel de Llanes en Asturias. O presunto agresor faleceu no cruce de disparos con outros axentes que intentaron protexer a muller. Investígase como un novo crime machista. O presunto asasino, garda civil destinado na comandancia de Zamora, tiña unha orde de afastamento da súa exparella, que estaba incluída no sistema Bioxen tras denuncialo por malos tratos. Íano a apartar de servizo e tiña retirada a arma regulamentaria. Pero rouboulle a pistola a un compañeiro, entrou no cuartel de Llanes pola porta traseira e foi directamente contra a súa exmuller, unha garda civil de 50 anos, coa que tiña 3 fillos, que faleceu no acto. Despois disparou tamén contra outros axentes que intentaron defender a muller e hai un en estado grave. No intercambio de disparos, o agresor, que tiña 49 anos, era natural de Ferrol, resultou ferido e acabou morrendo horas despois. O caso investígase como un crime por violencia machista. No que vai de ano, 33 mulleres foron asasinadas polas súas parellas ou exparellas. A colisión dunha furgoneta cun camión de conservación da autovía 6 deixa 2 persoas falecidas á altura da cidade de Lugo. Óscar López. Si un accidente que dábase pasadas ás 4:30 da tarde aquí, no punto kilométrico 494 da autovía A6, dirección a Coruña, á altura do Carqueixo, e que deixa un balance de 2 persoas falecidas, un home e unha muller, ocupantes dun furgón que colisionaban cun camión que estaba a facer tarefas de conservación aquí na autovía e que prendía lume por mor desa colisión. Ata o lugar dos feitos desplazáronse a Garda Civil, ambulancia do 061, ademais dos bombeiros da cidade que están a axudar na escarcelación dos corpos. A Garda Civil tamén investiga a morte dun bebé en Sada. O meniño atopouno nun armario da casa da nai. Patricia Vilar. Sí, este xulgado de Betanzos o que está investigando as circunstancias deste macabro achado. A noticia coñeceuse hoxe, pero os feitos tuveron lugar a noite do luns o martes, cando unha moza de 25 anos acudiu cunha forte hemorraxia ás urxencias do Hospital da Coruña. Ela negou que dera a luz, que estuvera embarazada, malia os signos evidentes de parto e o que os médicos atoparon restos de cordón umbilical e de placenta no interior do seu útero. Abandonou o hospital mantendo a mesma versión. Foi entón cando os servizos médicos activaron o protocolo previsto nestes casos e avisaron a Garda Civil. Cando os axentes foron á súa casa atoparon o cadáver dun bebé no interior dun armario. Agora investigan se o meniño naceu morto ou se faleceu despois do parto. Grazas, Patricia. Tamén investigan un mozo de 25 anos polo accidente mortal desta madrugada en Vilagarcía. Semella que tivo axuda para fuxir do lugar, pero acabou presentándose no cuartel co seu abogado ao saber que o buscaban. Eran case as 5 da mañá. Eu escoitei un ruído moi grande, que hasta se parece que se moveu a casa. Avenida de Cornazo, Vilagarcía de Arousa. Accidente mortal. Una colisión frontal entre dos vehículos, el cual uno de ellos ha invadido el sentido contrario. Resulta volcado, non atopamos a ninguén no seu interior. Os veciños contaron que viron ese condutor fuxir con axuda. Parece ser que ha habido un coche que ha recogido al usuario. No outro vehículo si atoparon alguén. A persoa dun dos vehículos estaba atrapada e procedeuse a escarcelación e foi evacuada polo 061. Pero acabou falecendo no hospital. O outro condutor ausente acabou presentándose no cuartelamento de Cambados. Ten 25 anos, é de Vilagarcía e investígano como presunto autor dun delito de homicidio imprudente e un delito de abandono do lugar do accidente. E faleceu no hospital a vítima doutro atropelo ocorrido en Bertamiráns, no concello coruñés de Ames, a noite pasada. Neste caso, posiblemente intencionado. O condutor xa está detido como presunto autor dun delito de homicidio doloso. As testemunhas apuntan que os dous homes parecían coñecerse e, tras discutir na rúa, un deles atropelou o outro e deuse a fuga ata hoxe, que o detiveron. 2 dos 3 acusados polo naufraxio do Villa de Pitanxo recolleron hoxe na Audiencia Nacional o auto que lles envía a xuizo. Trátase do patrón do pesqueiro, Juan Padín, e o administrador da armadora, José Antonio Nores Ortega. O seu fillo, administrador da armadora, xustificou a súa ausencia cun parte médico. Afrontan 9 anos de prisión por 21 delitos de homicidio imprudente. A autovía Lugo-Sarria encara a súa recta final. Hoxe comezaron as obras dos últimos 13 kilómetros entre Nadela e a Pobra de Sanxiao. Imaginarte estar en Sarria en menos de 25 minutos, pois sempre é unha boa nova, así que recibímoslo con ansias.
As máquinas xa traballan nunha das obras máis agardadas na comarca de Sarria, o desdobramento do treito entre Nadela e a Pobra de San Xiao. Son os últimos 13,5 km que faltan para conectar Lugo e Sarria por autovía, a AG22. O plan, construir unha calzada completamente nova e en paralelo á estrada actual. Chegas antes, non te tens que preocupar de adiantar. Un lavado de cara a fondo que estará listo en 2029 despois dun investimento de 37 millóns de euros. Mais alá das cifras, o cambio será clave para a seguridade. Disminuir a siniestralidade, a accidentalidade, permitir esos adiantamentos sen ter que invadir o carril contrario e tamén reducción de tempos, moi importante, poderemos circular a 120 km por hora. Suporá o adeus definitivo aos adiantamentos con perigo e traerá moita tranquilidade para os máis de 8.000 condutores que pasan por aquí cada día. En total, unha mellora que van notar 100.000 veciños de toda a provincia. O delegado do Goberno en Galicia di que o Executivo está a cumprir os seus compromisos coa nosa comunidade. Puxo en valor a suba das pensións, a baixada do paro e as melloras en infraestruturas como o ferrocarril. Tamén citou os proxectos de Saic e Indra nas Pontes. Pedro Blanco tamén se amosou receptivo a sentar coa Xunta para chegar a un acordo sobre as condicións da transferencia da AP9 á nosa comunidade. Galicia vive a par unha auténtica revolución industrial. Somos un territorio capaz de atraer proxectos estratéxicos e investimentos de alto valor engadido. A policía identificou ata o momento 528 menores migrantes que entraron sós en Ceuta o xoves pasado. Parte deles xa están en centros de acollida, pero outros aínda dormen na rúa. O seguinte paso será trasladalos á Península e redistribuílos polo resto de comunidades autónomas. A Xunta pide que se teñen en conta as posibilidades de acollida de cada unha delas e que se estableza unha política fronteiriza máis contundente. Parte destes menores virán a Galicia. En canto ao tema dos menores, hasta a data teño que reconocer que sempre houve entendemento e é o único que espero. As comunidades autónomas somos todas solidarias, pero estamos dispostos a dialogar e a participar co Goberno de España, pois sempre nesa acollida de menores dentro da capacidade residencial que temos as comunidades autónomas. Pois dentro dunha semana poderemos ver a eclipse total de sol. Nun vídeo publicado nas súas redes sociais, Alfonso Rueda destaca que Galicia será un dos mellores lugares da península para gozar deste fenómeno da natureza. Rueda lembra que máis dun 100 de concellos galegos van estar nunha posición privilexiada para ver a eclipse e pide que o fagamos seguindo todos os concellos dos expertos para protexernos. Imos ser a porta de entrada da eclipse na Península Ibérica e, por suposto, unhas primeiras zonas nas que poderá observarse na súa totalidade. E máis de 140 concellos galegos van estar nunha posición privilexiada para observar a eclipse. E moitos xa escolleron lugar para seguir a eclipse en Vigo. Pero lembren que non se poden desprazar, poden ver na TVG e na nosa plataforma digital unha aliada para ver a eclipse dende todos os puntos de Galicia. A galega ofrecerá unha completa programación especial para non perder detalle. A Audiencia Nacional pregúntalle á Garda Civil se houbo avisos previos á entrada masiva de inmigrantes en Ceuta. O Goberno insiste en que non tiña información de que se ia producir. O PP asegura que o presidente da cidade autónoma, Juan Jesús Vivas, alertou días antes o presidente do Goberno. En cuanto al volumen y al tamaño de la entrada irregular de inmigrantes en Ceuta, que era, desde todo punto de vista, a la luz de los informes que se tenían, totalmente imprevisible, ¿no? Le advirtió el propio presidente Juan Vivas, llamando desde el mismo lunes de la semana pasada al Palacio de la Moncloa para comunicarse con el presidente del Gobierno. E temos unha información de última hora. Unha muller foi asasinada a coiteladas en Murcia, presuntamente pola súa parella que se deu a fuga. A policía está buscando o home. O caso investígase como crime machista. É o segundo desta tarde tras o acontecido, lembren, en Llanes. Ben, nos rematamos aquí. Deixámosles coa segunda parte do encontro entre o Celta e o Sassuolo. Que pasen unha boa noite.